O 31 de decembro ven cargado de celebracións especiais para dar benvida ao 2026. A noite de fin de ano enche os restaurantes de xente disposta a despedir o 2025 por todo o alto, e moitos locais xa teñen as reservas ao completo. Unha das noites máis especiais do ano é o 31 de decembro, data que atrae a centos de persoas ás mesas para compartir ceas en familia ou cos amigos e cunha oferta gastronómica que non deixa a ninguén indiferente. As reservas para esta fecha xa comezan medio ano atrás. En cenas sobre 250, ya non solemos coger máis, y en cotillón, aparte de esas 250 que tamén ya se quedan a la fiesta, vienen otras 600. Os menús de fin de ano inclúen pratos típicos de alta calidade e o éxito está asegurado. Aquí solo tenemos un menú de fin de año que es camarón bogavante, rodaballo y solomillo de ternera. Sorbete, bueno, y después postre, chocolate con churros, todo. No caso do restaurante Chicolino, na súa oferta gastronómica, os protagonistas son indiscutibles, o camarón e o bogavante. El camarón triunfa siempre, eso sí, y el bogavante tamén. Pero a cea non é o único atractivo desta ocasión especial. Unha vez rematada a degustación, a festa continúa cun cotillón que se alarga ata altas horas da madrugada. Con música en directo, DJs e outros espectáculos, a noite transfórmase nunha auténtica celebración. Sí, tenemos un grupito, tenemos DJs, aquí hay 3 DJs, un grupo en directo, tenemos también una cantante también en directo, después hay varios puntos de recenas, digamos, y después ahí para la última hora el chocolate con churros, siempre ponemos también roscas, caseras, bizcochos, croissants, etc. Este evento é un dos máis populares e moitos restaurantes xa teñen as entradas esgotadas para a noite de fin de ano, demostrando que se trata dunha das épocas máis fortes para a hostalería. Así, a transición ao 2026 está asegurada cun ambiente festivo e de boa compañía, creando un ambiente perfecto para empezar o ano novo con bo pé.